Abrir Ferrol ao mar, a rexeneración urbana na contorna do Arsenal. Así será o tramo da muralla que delimita o espazo militar desde Ferrol Vello, pasando pola Magdalena ata Esteiro. Senda peonil e ciclista. O novo treito integrarase no trazado que une a Graña con Caranza e dará como resultado un percorrido de máis de 10 kilómetros. Actualmente, o tramo de muralla desde a Porta do Parque ata a Porta de Enfermería é o orixinal do século XVIII, o que se lle deu máis altura un século despois. Recuperarase a altura do muro orixinal, duns 2,5 metros. Irá decrecendo ata rebaixala ao medio metro na maior parte do trazado. En Abrir Ferrol ao mar, a Porta de Enfermería terá un novo papel como entrada principal ao Arsenal. O enreixado alcanzará unha altura de 3 metros por cuestións de seguridade militar. A súa disposición permitirá unha vista totalmente diáfana ao mar. Abrir Ferrol ao mar conservará a garita da Porta do Dique e permitirá ver a propia infraestructura naval, unha construcción que motivou no século XIX a modificación da muralla primitiva. Esta rexeneración busca o equilibrio entre a modernización dunha cidade en movimento e a relación de simbiose mantida coa Armada. Unha actuación transformadora encamiñada á sostenibilidade, por e para as persoas. Abrir Ferrol ao mar.